Traxedia no Porriño. Hoxe, no termómetro. 9 minutos do mediodía, seguimos aquí en directo no termómetro. Pois si, en efecto, Teresa foi como a traballar, como cada día, sen sospeitar que ese día ia ser o último. O marido da muller a que coidaba matouna ás portas dese domicilio de xeito terrible. Eran ao redor das 9 da mañá cando un forte berro espertaba os veciños da parroquia de Atios, no Porriño. Unha traballadora social de 48 anos dedicada ao servizo de axuda no fogar fora presuntamente asasinada a mans do marido da anciá que coidaba. Varios golpes cun obxecto contundente que podería ser unha machada, algúns na cabeza, acabaron coa súa vida. Chamábase Teresa de Jesús González, tiña 48 anos e era natural de Mos, pero residía no Porriño. Levaba 2 anos atendendo á muller do suposto autor do crime, Enrique Leirós, carniceiro xubilado e moi coñecido na parroquia. Xusto antes de asistir ao domicilio, Teresa trasladara á empresa que quería deixar o servizo por unha situación de acoso sexual. Ante a negativa, ela mesma consultara como denunciar. Pouco se sabe de cal puido ter sido desencadeante do ataque, pero Teresa de Jesús morreu entre berros que espertaron aos veciños. Non lles deron importancia no momento, xa que se estaban a celebrar as festas parroquiais, pero logo coñecerían a terrible orixe daquel chío. Segundo as últimas informacións, foi un familiar do matrimonio quen deu a voz de alarma. O presunto autor dos feitos estaba ensanguentado, desorientado e por momentos recoñecía a autoría do asasinato. Foi detido e trasladado ao hospital Álvaro Cunqueiro, onde se lle está a realizar unha avaliación psiquiátrica, mentres a súa muller foi trasladada a un centro de día. Moitas dúbidas sobre este caso, cal foi a motivación do seu asasino, por que ela horas antes interpuxo esa denuncia por acoso. Rocío Padín, atopaste aí no Porriño, que nos contabas antes que a consternación pálpase no ambiente, non? Sí, así atopámonos aquí na parroquia de Atios no Porriño e a consternación pois pálpase en cada metro que pisamos. Por eso non sei se quixemos vir aquí e falar con Flora. Moi bo día, Flora. Hola, buenos días. Ti eres unha veciña que vive pois a escasos metros da casa. Sí, aquí a 100 metros, máis ou menos, sí. Ti onte como te enteraches de todo o sucedido? Pois mire, eu entereime entre as 10:30, 11:15, máis ou menos, porque estaba ali regando na horta, e mirei chegar a ambulancia, que non me extrañou porque xa tiña habido máis veces e tal, pero despois da ambulancia pois xa chegou a Guardia Civil e chegaron os de Ayuntamiento, bueno, xa che empezamos que un pouco iso, non? Pero sobre todo despois que xa empezaron a vir máis coches, máis xente, máis cousas, dixen, bueno, algo pasou aí, pero nunca pensaríase que fora por algo así, pois ao mellor unha discusión, pero bueno, pero nada, jamás hasta ahora facía presagiar de que ese home iba a cometer unha cousa como a cometeu, porque é que era unha persona que viña, iba a levar a basura, iba a pasear colo can, saludábate, era unha persona que non era de moitas palabras e tal, un pouco taciturna e tal, pero non era un home problemático, nunca dera nada que falar, moi normal todo. Eu, a verdad, que estamos todos sorprendidos porque non se esperaba. Non se esperaba, e menos que fora ca asistenta, claro está. E xa digo, quedamos todos un pouco en shock. Entendo que aínda a consternación sigue aquí moi palpable en todo o pobo porque non rematades de asimilar que isto sexa real. Sí, claro, que non o pensabas, porque mira, el é dunha familia que a familia é toda moi normal. Moi normal, el ten 4 irmás, 4, bueno, sí, creo que son 4 ou 5, é todo o mundo moi normal, non ten unha irmá que é un pouco deficiente. Tiña problemas, o mellor con algún veciño ou algo? Non, que eu sepa, comigo, non? Eu nunca oín que tovera problemas con nadie. O sea, que non había pistas de que algo así puidera chegar a ter lugar? Non, pa nada. É que el que sí que parecía que tiña algo de problemas de depresión, porque non a vez viñera a buscar a ambulancia, que nos pensábamos que o mellor que viña por Lola, pola muller, pero non, ao final foi el que tovera un desmayo e tal, parecía que últimamente lle daban bastante así achaques e tal, e días despois así encontrou unha miña sobrinha aí no camiño, e preguntou, oye, Rique, que tal estás? E tal,
ando un pouco deprimido, creo que estou collendo unha depresión porque xa non podo máis, isto é moito, é que tiña así un pouco de problemas de, home, eu non digo que foron psiquiátricos ni nada, pero bueno, que tiña depresión, esa historia, pero nada máis. Pois moitísimas grazas por atendernos, Flora, porque claro, aquí os veciños xa vedes o que nos están contando, que xamais podían pensar que algo así puidera chegar a suceder. Teresa de Jesús perdía a vida coidando dos demais compañeiros. Pois sí, sen dúbida ningunha, o sea, claro, imos como reconstruindo o puzzle, como adoita pasar sempre nestes casos. 2 anos levaba Teresa traballando, Bernardo nese domicilio, coidando da muller do seu presunto asasino que sufría un ictus, pero claro, para entendelo, como é exactamente o traballo dunha persoa que presta axuda a domicilio? Pois este servizo de axuda no fogar préstase, atención, a persoas con dependencia, con discapacidade ou con dificultades de autonomía para facilitar que permanezan no seu domicilio habitual. Entre as súas actuacións, as súas tarefas, están a hixiene persoal, tarefas domésticas, o acompañamento, citas médicas ou apoio tamén en trámites administrativos. O obxectivo é fomentar a autonomía persoal e falamos dun persoal que debe contar con formación específica en atención sociosanitaria, hixiene, manexo de medicamentos básicos e tamén en primeiros auxilios. Na maioría dos casos, este persoal acude só. O servizo está deseñado para que traballen de forma individual con cada usuario ou con cada familia na súa vivenda. Non van en parellas nin acompañadas por persoal sanitario. Que riscos e problemas asociados denuncian logo? Agresións verbais ou físicas, especialmente en casos de usuarios con deterioración cognitiva ou condutas agresivas. Tamén manifestan que están expostas a riscos como caídas ou mobilizar persoas soas, entornos insalubres ou vivendas con barreiras arquitectónicas. De aí que denuncien illamento laboral con carga física e emocional sen un apoio inmediato. O colectivo reivindica melloras en seguridade, condicións laborais e formación en prevención de riscos. Dende 2023, aquí en Galicia son obrigatorios os protocolos antiacoso e violencia, mesmo hai cidades que están probando dispositivos móviles ou GPS para mellorar a súa seguridade e localización, pero o seu uso aínda non é xeralizado. Bueno, con este debuxo que nos acabas de facer, eu penso que todo o traballo que teña que ver co cuidado do próximo, pois é loable, ten un mérito tremendo. E no caso destas mulleres, e digo mulleres porque adoitan ser elas, pois ten un mérito tremendo, María. Tremendo, o noso agradecimiento tamén a estas mulleres, o personal que traballan nas casas e nos centros, porque gracias a elas nós podimos seguir traballando, porque se non coidan dos nosos maiores, eles que non vai facer? Temos que seguir desarrollando a nosa actividade e gracias a elas eu fan con tanto cariño, pero teñen as súas dificultades. Eu teño clientas que traballan en axuda a domicilio, coidando maiores, e algunhas delas, pois, contanos, non? Porque nós temos unha relación de familia e din, tuven que deixar esta casa, pois porque o señor pegábame. Eu, pero como che pegaba? Pois sí, pois tan algo mal da cabeza e dáballe co pau da escoba. Dixo, pero unha vez dou a través do lombo. O sea, que decía, temos que deixala. E outra señora tamén que iba a coidar outro señor maior, xa de 80 anos, era un señor que unha apariencia estaba ben, e decía ela, deixeino porque me agarraba as tetas. O sea, fíjate, tremendo, cando iba a duchar, o sea, día, está mal da cabeza, está mal da cabeza porque quere. A ver, sí, é verdad que se lle vai a cabeciña, que ben non están, pero que elas ten os seus riesgos e que están para ganar o seu pan, están para axudar, non están tampouco para que nin que as agredan, nin para que lles metan mano. É tremendo, Sen dúbida ninguna, claro, o caso agora estáse investigando, Santo, porque claro, haberá que dirimir, non? Se o detido, non? Se Enrique, o marido desta muller que la coidaba, foi un ataque premeditado. É verdad que sabemos polos datos que coñecemos que a estaba agardando. As portas da casa se sufriu un brote, enténdame vostedes. El tiña antecedentes psiquiátricos, como tamén se apuntaba esta veciña. Haberá que ver, non? Bueno, primeiro levantar unha bandeira por as mulleres, porque son mulleres casi todas, que traballan na asistencia a domicilio, non? Da axuda. E que traballan nunhas condicións que a veces son moi mellorables, non? E sobre todo, as precaucións que hai que poñer en riba. Pero neste caso a min chamame moitísima atención que si ela presentou unha denuncia por acoso sexual, que non se fixerá de inmediato o protocolo que hai, porque nós temos unha lei en Galicia, de fai 2 anos xa, do 23,
fala de eso. Entonces, a min chamame moitísimo a atención, porque se unha muller presenta unha denuncia porque está sufrindo pois polos motivos que señan, neste caso, o mellor porque o señor non estaba ben da cabeza e tiña problemas psiquiátricos e todo eso. Noutros causos, porque un acoso de unha persona que o mellor pois ten esa actitud, e que non se tomaran medidas inmediatas, porque esa rapaza que acaba de morrer, bueno, que acaba de ser asesinada, non debería acudir xa a esa casa ese día. Sí, tenemos que ver como avanza a investigación, porque claro, fontes oficiais o que sinalan, Carla, é que ela non estaba dentro dese sistema que se chama Biogen, non? Onde están pois esas víctimas de violencia de xénero, por eso oficialmente de momento nos está investigando como tal, pero como dixo Santón, aquí temos un elemento fundamental que é esa denuncia que le interpón, ademais horas antes do desenlace, dicir, que estaría pasando dentro dese domicilio? A ver, ela levaba, por la información que os reporteiros trasladan, levaba 2 anos, non? En 2 anos é moito tempo, non sei a periodicidade cada canto tempo ia, non? Pero é evidente que en 2 anos pois, dá tempo para que se vayan producindo feitos que chamen a atención, non? A ver, si a denuncia é unha denuncia na empresa de asistencia, non na Garda Civil, non na Policía Local, que así é, claro, que así foi, de feito. O mellor é posible que os tempos sexan menos urxentes. Un protocolo sí, xa sei que ten inmediata, protocolo, xa sei. Este tema está regulado, non hai... É que isto que está apuntándose Santón é fundamental. Pero mesmo cando se fai unha denuncia por violencia, en este caso non se trata de violencia de xénero porque non existe unha relación sentimental, é dicir, non hai unha relación sentimental co home, é un acoso sexual, unha agresión sexual, dende logo, pero non ten o componente de xénero, non ten o componente de machismo, pero a ver... Bueno, eso non sei, o sea, o componente machista é que un pouco que estaba apuntando a María, definido como está definido na lei, non é, porque para que sexa violencia machista ou violencia de xénero ten que haber unha relación sentimental. Pero probablemente hubiera ese sustrato que estaba aí apuntando María... Pero la agresión sexual está aí, claro, pero ese é un problema que estábamos a tratar de maneira moi informal e coloquial antes sen cámara, que é un problema do envellecemento tamén, é dicir, as persoas maiores, sobre todo os homes, pois o mellor non teñen o control necesario. Pero por iso, ahora que salentamos dende principio, Manel, o mérito tremendo que ten o traballo destas mulleres que van aí a esos domicilios con toda a boa intención do mundo a coidar, neste caso, pois da muller deste home que pasaron ictus, que estaba fatal, e que atópase con este desenlace a saber o que estaba pasando aí. A verdade, mira, eu estou nun concello que é o de Neda, hai que nombralo, que debe ser dos primeiros e dos que máis gastos ten por habitante en servizos sociales. Conozco prácticamente a todas as mulleres que traballan aí. Hai un home tamén que fa unha labor incombinable. A verdade, nosotros usamos ese servicio, a mãe de Carmen, nos atenderon sempre perfectamente, pero sempre tes estes detalles, porque non xa se trata de si é machismo, si é tal, é unha morte dunha persona, dunha traballadora que dou un informe á oficina da empresa e tal, que non quería ir traballar, pero que eu creo que aquí o problema está que hai que cambiar a outra persona, quitarla daqui, levala para lá, e deixaron pasar, a verdad. Pois veremos, estaremos moi pendentes da investigación e, por suposto, un bico enorme para a familia e para a xente de Porriño que estaban, como ben vían, pois consternados. Bueno, continuamos.